Buenas, chavales. Teño que facer outro vídeo que agora a xente da mañá que entonces cando lle falo de que a xente non quere traballar, encéndese dunha maneira. Estou aquí esperando por rapando o colegio, teño así un poquinho de tempo que viñen cedo. Vamos a ver. Póñeme aí moitos que traballan 4 horas, bueno, que traballan non, cun contrato de 4 horas fan 12 horas, iso nada, que tontos se acabaron, iso hai anos, e hai anos, ao mellor teus pais e teus abuelos, para darche a ti de comer, facían iso e non protestaban, o carallo que agora nadie traballa, iso é o problema, que nadie traballa, e agora é denunciable, e cuidado, se pasa iso, caio pela empresa, así que non é tanto como vos dixades, hai anos, sí, teus pais, teus abuelos, tuveron que vivir iso para que tú poderes ter ao mellor vida. Pero ahora estamos indo para atrás, que ahora xa nin Dios quere traballar. Pero ainda así, como aquí un chaval, dime un tipo, tú que opinas para que a xente sea máis productiva? Home, iso é fácil, vamos a ver. Tú imagínate, o empleado agora ten todos os dereitos, te vai para a empresa, pero cantos cafés ten que pôr un tipo para que sea productivo, co que vale todo? Cantos cafés? Iso nadie o mira. Nin o goberno se dice a ti, o empleado, cando dicen un convenio ten que cobrar tanto, pero non te dicen canto ten que producir o empleado. Non, iso nadie o ve. Só lo ve o empresario, pero aí o goberno non se quere meter tamén neses temas. Son votos e queren quedar ben con todos. Pero bueno, o que ten que pasar para que haxa máis postos de traballo e todo funcione ben é como fai o goberno. Tú era un chaval, se vais con 14 anos traballando sin contrato aí practicando un chollo, xa casi vas preso. Entón, hasta os 18 anos, 20, non pode traballar, ainda denuncian os pais se fan traballar, que nos teñen que manter. Entonces, o que hai que facer cando tiene 20 anos, como o carnet do coche. Tú miras se os do goberno son paros, como o carnet do coche. Tú non vais 20 anos e dices, como teño edad xa podo conducir o coche con 18 anos. Non, vas a examinarte, vas a un examen teórico e logo un práctico. Cando estés apto, conduces, pagas. Para poder conducir, pagas. Se queres traballar, queres ser camarero, queres ir ao monte a leña, tú con 20 anos, tú podes ir, pero non sabes facer nada. Pagas á empresa para aprender de camarero, para ser un profesional. Pagas o do monte para ir aprender a cortar madeira. Calquer posto de traballo, pagas para aprender o posto de traballo. Examínaste, e cando estés examinado, posto a funcionar. É así, lei de vida. Para ser productivo. E despois dirás tú, hostia, se despois examínome e despois xa fago que me xa do caer. Non, despois como o carnet de conducir. Os tipos dixeron, como recaudamos? Radares, vai moi rápido o coche, radar, cinturón, tal, policía, multas. 12 puntos, vamos quitando puntos, Cando perdes todos os puntos, quitamos o carné e te volves a examinar, volves a pagar. Iso fai no goberno, porque se dá de conta que senón sería un desmadre. Pois nas empresas igual, vas traballar para a empresa, despois pode haber o doble de inspectores, que eu creo que se podía manter o doble de inspectores, así ainda habría máis xente traballando, porque se hai xente productiva, elimínase máquinas e non ven os chinos a por nós, que nos están pagando os chinos, Entón, imagínate, estás non vas a traballar, está a chavala con móvil, de chachas, ou fumando un pitillo fora cada 15 minutos. Ven un inspector, hola, sanción, menos 3 puntos. Vas ao monte a madeira, está o tipo sentado baixo dun árbol, a ver boceo. Un inspector que anda por aí, menos 3 puntos. Perdes os 12 puntos a examinarte outra vez para conseguir o choio, senón quedas sin choio. É así, para que fueran un pouco máis productivos, só lo digo para que fueran un pouco máis productivos, E así, o sueldo que lle dan non lle dá para vivir, pero para que a xente fora máis productiva hai que facer como fai o goberno. Quites o carnet de coche, vas perdendo puntos, vas ao chollo, non és productivo, vas perdendo puntos. Ao final é a forma que non nos coman os chinos, porque os tipos veñen aí, nos van a papar, os tipos nos van a papar.